Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividades sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Reino Unido é xunto cos Estados Unidos un dos mercados por excelencia da denominación de orixe Rías Baixas. Por iso conta cun plan promocional propio a través do que cada ano organízanse polo menos unha misión inversa de prescritores. E a de 2025, integrada por 5 profesionais vinculados ao mundo do viño, celebrouse hai uns días en Rías Baixas. Os participantes foron Andrew Catchpole, escritor de viños e editor da revista Harper's Wine and Spirit, Daniel Arcangeli, recoñecido catador, Kate Hawkins, escritora de viños en medios tradicionais, Jenny Middlehurst, xornalista especializada en viños e influencer, e Jimmy Smith, educador de viños e fundador da West London Wine School. O obxectivo central desta viaxe foi coñecer o territorio de Rías Baixas e descubrir de primeira man o traballo que están a levar a cabo as adegas, así como ampliar os seus coñecementos sobre os viños que se elaboran nesta denominación de orixe. O percorrido pola denominación de orixe galega comezou cunha visita a varias adegas na subzona do Salnés, así como un circuito en barco polas rías de Pontevedra e Arousa. Despois visitaron outras subzonas como Condado do Tea e o Rosal, da man de varios produtores e adegueiros. Grazas a esta visita, os prescritores anglosaxóns coñeceron de primeira man este sector vitivinícola galego baseado no tradicional sistema de condución por emparrado e no minifundismo. Ademais, gozaron dos viñedos no seu mellor momento. Esta viaxe, na que coñeceron un total de 8 adegas de 3 subzonas, rematou cunha comida. Reino Unido é o segundo destino dos viños da de Rías Baixas no estranxeiro e o primeiro en Europa. As vendas a este país representan preto do 15% do total. É por iso que o Consello Regulador conta cun plan de promoción específico neste país que impulsa actividades como esta visita de prescritores, así como a participación en eventos internacionais como a London Wine Fair. Na actualidade, das 177 adegas adscritas a esta denominación, 115 atópanse xa en plans de exportación, máis dun 70%. Destas 77 empresas exportan os seus viños a Reino Unido, un mercado que en 2024 rozou os 1,2 millóns de litros en volume de vendas.
A adega Lagarda Condesa en Caldas consegue unha axuda da Xunta de máis de 155.000 euros para a súa reestruturación e reconversión do viñedo. Nos presentamos o ano pasado unha solicitud de subvención da Xunta para un total de 8 hectáreas de terreo, nunha parcela nova de 23 hectáreas en total. É certo que por parte da adega tamén estáse facendo en fases. Nós estamos nun plan de carácter bianual, foi solicitada no ano 24, remata o plazo o 31 de julio do 2026. Unha vez teñamos as obras realizadas, comunicamos a Xunta ben, comproba que está feito o que se solicitou e a partir de aí tardaremos 2-3 meses en cobrar a subvención. Trátase dunha liña de subvencións do Goberno galego que neste caso permitirán a esta adega mellorar as súas técnicas de xestión dos viñedos, así como a súa produtividade e competitividade. Esta axúdanos principalmente a dúas cousas. Unha, a facerlle frente aos custos de plantación e despois a levar a cabo a mesma plantación. De cara aos viticultores pequenos, e faloche incluso como viticultor propio, axúdalle un pouco que che comentaba o director territorial, mellora máis que a eficiencia, a eficacia dos propios viticultores, porque axúdalles a reducir incluso os costes de producción. Esa é a parte boa deste tipo de subvencións. Esta medida busca facilitar os reaxustes estruturais necesarios do viñedo galego para que se diminúan os custos de produción das explotacións, nas que hai un gran predominio do minifundio. A concentración, digamos, de dereitos de viñedo, entonces xuntas os dereitos que teñas, entonces, a partir de aí, solicitas a axuda, analizas, apróbase, e despois podes ter a túa produción ordenada. Tamén coas melloras técnicas da xestión dos viñedos galegos que contribúan a redimensionar as explotacións e cos reaxustes varietais necesarios para favorecer a orientación ao mercado. Aquel que o ben ten mal distribuídas as viñas que ten ou aquel que comprou trozos de viña no outro lado, poñelo nun terreno adecuado con unhas condicións que lle permitan afrontar a situación que hai de competitividade. Entonces, basicamente, é axudar, cepas, elimínase as que hai ou os dereitos que hai ao outro lado, tráenos tamén para aquí, entonces, conseguir facer unha explotación con expectativas e coa situación para o futuro. Deste xeito adaptanse as producións á demanda a vez que se preservan as viníferas autóctonas galegas de menores rendementos e elevada calidade diferenciada, aproveitando así a gran vantaxe competitiva que supón a súa diferenciación nun mercado cada vez máis globalizado. Neste sentido, con estas axudas, búscase perfeccionar o cultivo da vida en Galicia para reducir custos e orientarse mellor aos diferentes mercados, potenciando o grau de profesionalización cos conseguintes beneficios económicos para este tipo de explotacións, o tempo que se promove a remuda xeracional. Cabe destacar que estas axudas contan cun orzamento total de 3,1 millóns de euros que permitirán actuar en preto de 121 hectáreas de viñedo e beneficiarán 76 persoas viticultoras e bodegas na provincia de Pontevedra. Isto en toda a comunidade autónoma se destinaron 4 millóns de euros para todas as DOs para reconvertir, a viña e, polo tanto, é un esforzo que desde a Consellería de Medio Rural da Xunta se está facendo para que todas as bodegas poidan ter, ao día as súas viñas e que o viño das DOs sexa todavía máis competitivo. Desta forma, a Consellería do Medio Rural busca fortalecer a aposta por un sector estratégico en Galicia e que cada ano conquista logros importantísimos que reverten a favor de toda a cidadanía. Estamos convencidos que coa axuda da Xunta de Galicia este sector pode ser todavía moito máis eficiente, moito máis productivo e coa axuda de todos os viticultores e viticultoras facer que o noso viño, os Rías Baixas e o resto das de Galicia, sexan o mellor viño branco do mundo.
A Festa do Albariño de Mallorca confírmase como unha cita máis que consolidada. O evento celebrou onte a súa 28ª edición, na que o Albariño Bernón da Cambadesa Bodegas de Aquitania fíxose co primeiro premio. A segunda posición foi para Puerta Santa de Morgadío en Crecente, mentres que Terra de Mareas de Adega do mesmo nome de Covas en Meaño conseguiu o bronce. En canto os cuarto e quinto postos ocupáronos Lagarda Cachada de Vilariño e Casteldefornos de Bodegas Chaves en Ribadumia. Na convocatoria deste ano participaron preto de medio cento de adegas da denominación de orixe Rías Baixas, reunindo no Real Club Náutico de Palma numerosos representantes de prensa especializada de outros países e importadores e distribuidores alemáns asentados en Baleares. A cita organizada polo empresario galego Manuel Seijas conta coa colaboración do Concello de Cambados e do Consello Regulador da denominación de orixe Rías Baixas. Nas súas 28 edicións contribuiu de xeito importante a dar a coñecer o albariño nas Illas Baleares, onde está introducido na maioría dos hotéis e restaurantes. Bouza do Rei. Identidad y calidad para disfrutar de un albariño de carácter único. La bodega ha consolidado sus vinos de gran personalidad, representativa de nuestro terroir. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ribadumia despediuse o pasado domingo dunha multitudinaria festa do Tinto do Salnés. A 52 edición puxo o seu broche final coa actuación da Orquestra Panorama e unha sesión de fogos artificiais. A xornada principal foi a do sábado coa investidura dos novos valedores. Este ano foron 9 as persoas que prestaron xuramento. A continuación tivo lugar outro dos actos máis agardados coa cata final. Na categoría de viño de Barrantes, o primeiro premio foi para Víctor Manuel Oubiña. No caso dos autóctonos, o ouro foi para Carmelo Vieites. A programación completouse durante todas as xornadas da festa con multitude de propostas musicais, con actuacións de grupos e bandas tradicionais, concertos como os da Roda ou Broken Pitch e distintas orquestras. Xunto coa Panorama pasaron tamén estes días por Ribadumia, Capitol, Cubo, os Satélites e a Olympus. Estamos moi contentos porque estamos preto precisamente desa regularización que ansiosamente estamos buscando e hoxe pois é un dos días máis importantes no que a eventos responde porque é a festa máis importante do Concello e aparte son 52 anos e polo tanto ten moita tradición esta festa aquí neste Concello, non solamente neste Concello, senón tamén en toda a comarca. Polo tanto, o que pedimos é que a xente disfrute destes viños. Viño buenísimo, buenísimo, buenísimo. Vais a solo, Está buenísimo. Xa hai anos que non tomo viño, pero este ano tuve que probalo. Vale a pena vir aquí, sí, a verdade que si o viño está moi bo e xa vedes que a movida está ben. Que veña que se pasa moi ben, son moitos días de festa e isto é unha bomba. Unha maravilla, unha maravilla. As orquestas buenísimas, que máis podemos pedir? Que a xente siga vindo para non perder esta tradición. E a verdad, pois, de momento parece que está chegando a xente bastante ben. Esperemos que se encha a carpa para poder vender o viño, porque aí subimos. A xente virá porque nunca falla aquí a Barrantes, sabes que a unha hora ou outra van vir por aquí. Como a todos os anos, supoño que virán con moita gana de tomar o noso tinto. Sí, esperamos vender, cada ano mellora un pouquiño e eu espero tamén levar algún premio. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura toni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. O Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza conta xa cun novo espazo para formar o seu alumnado. Trátase dun laboratorio de servizos 5.0 que conta con toda a tecnoloxía para recrear situacións reais de traballo. Un laboratorio vocacional para despertar as vocacións
dos alumnos que estudan neste centro. Será para alumnos de segundo curso, porque xa terán unha formación previa. Aquí veñen a innovar, a crear, a inventar. E tamén está enfocado para todo aquel profesional que queira formarse máis aló do que aprendeu ou do que aprende na súa propia empresa. Aquí demos ferramentas, maquinarias que habitualmente non se encontran nas empresas. Neste espazo, o profesorado e alumnado poderán botar man de ferramentas como a realidade virtual, a intelixencia artificial aplicado ao maridaxe, estacións de barismo, sumillería e mixioloxía ou espazos de show cooking. Todo pensado para formar os profesionais do futuro. Nos ciclos tratamos varias especialidades, tratamos cafetería, tratamos cotelería, tratamos restaurante, tratamos sumillería. Entón, con esta especialidade o que queremos é que eles vayan máis encauzados e máis centrados hacia o seu futuro. Os primeiros en formarse foron os profesores. Participaron en diferentes xornadas para saber como incorporar o ensino estas novas ferramentas. Que estamos en el camino con el camino correcto, que hay que seguir incentivando estas iniciativas y sobre todo para mí es súper inspirador y es un buen detonante que el propio profesorado esté continuamente actualizándose y con ganas y hambre de aprender para luego trasladarlo a las generaciones futuras. Con este laboratorio de servizos 5.0, o Centro Pontevedrés dá un paso máis no seu traballo para que o persoal de sala sexan recoñecidos como profesionais altamente cualificados, con habilidades técnicas e competencias humanas fundamentais para ofrecer unha experiencia de calidade. Consideramos que a profesión de camareiro ou camareira non está o suficientemente recoñecida, pero este laboratorio é para especializar aos alumnos e aos profesionais que hai nas empresas e darlle moito máis valor a nosa profesión. Nosotros somos la garantía de transmisión del trabajo de tantas personas que participan en una experiencia gastronómica, entonces representar a todos esos diferentes colaboradores y segmentos requiere mucha información y mucho conocimiento. También tenemos que dejarnos llevar por esa magia que nosotros tenemos, por comunicar, por hacer al cliente sentir como en casa y sobre todo saber diferenciar quién quiere comer o cenar y que le dejen en paz y quién realmente quiere saber. A iniciativa Servizos 5.0 foi desenvolvida xunto aos centros de excelencia en hostalería San Cristóbal de Gran Canarias, Hurtado de Mendoza de Granada e Camino de Santiago da Rioxa. Estamos esperando que en un futuro nos concedan cursos de especialización en barismo, cotelería e mixoloxía e sumillería. E, polo tanto, poder abrir este laboratorio aos profesionais do contorno. Ao empezar a traballar nesta aula, o que lles vai abrirlos vocacionalmente, se realmente queren dedicarse, como van a ver máis aló do que viron nas clases, con técnicas innovadoras, o que intentamos é que se centren na súa vocación real, de repente, ao traballar con as ferramentas e maquinarias, por exemplo, en cotelería, dirán, é genial, me encanta a cotelería e vou me dedicar e centrarme nesto, non? A programación destas xornadas incluiu tamén unha visita dos participantes á adega Martín Kodaks en Cambados. Alí puideron vivir unha completa experiencia enoturística da man dos seus profesionais. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Zorbec Pinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid.
su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbeck Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición.